Vale, mira, vas levar este medicamento e xa verás como un par de días vas estar perfecto, vale? Se tes molestias, podo che dar un protector estomacal, que vai moi ben. Vale, e xa está, con iso xa estaría, vale. Ah, importante, ten algunha alerxia vostede? Non. Unha alergia. Hai que preguntarle ao cliente sempre se ten algunha alergia. Ao cliente sempre lle hai que preguntar, ten usted algunha alergia? Xa lle preguntei. E que sabes ti si ten alergia? Sabes ti si ten alergia? Como sabes? Tes Porque eu mirándolle para a cara de salud non ten. Non. Preguntaste se tiña alergia. Sí, Milagros. Pois eu mirando para el, o que pasa é que isto xa cho dan os anos de experiencia e ti non ten nin idea porque acabas de empezar. Pero eu mirando para el, solo, xa che digo que como mínimo ten alergia ás camisas bonitas. Como mínimo. Pero claro, se non preguntamos, non preguntamos. Mira, eu vou facer unha cousa, vas tomar unha destas, unha cápsula destas, cada 8 horas, vale? Cada 8 horas, esas cápsulas. Xa lle dixen cada 8 horas. Ai, non É sei. importante, moi importante, tens que beber moito líquido, hai que manterse... Ten que beber moito líquido. Xa lle dixen! Ai, non choín. Díxenlle o do auga, o da alerxia, díxenlle todo. Que me Dixen todo. É logo que ves aquí a falar. Que ves aquí a falar ou a traballar? Ponte a traballar ahora mismo. E usted tamén pase para traballar. Pase para traballar. Jefa, Dime, podoche facer unha consulta? dime. Se pode. O martes Sí? podo entrar media hora máis tarde que operan a miña nai. Ti? Como? Non, miña nai operana do corazón. Pero opérala ti. Eu non, pero gustaríame estar, joe. Ai, gustaríache estar. Sí. Gustaríalle estar. Sí, a verdad que sí. Gustaríalle estar. Claro, claro. Sabes onde me gustaría estar a min ahora mismo? A cabalo de Miguel Ángel Silvestre. E estou... No. Entonces... Ten razón, jefa. Hai que adaptarse ás circunstancias. Eu, que Si sexa... non se pode, non se pode. Sin problema. Vale? Vale, sin problema. Que tal? Como estamos? Chicho. Hombre, Porque sei que veño para a farmacia, que vestido vou para ir ao Club Ladies. Que tal? Como que estamos? ves, Chicho? Vou tomar atención. pero é a terceira vez na mañán que tomas atención, chi. Pero teño que comprobar, porque estou me dando cuenta que cando subo as escaleiras para ir para a casa, súbeme. Pero ao baixalas non me baixa. Sabes? Entón quero ver a ver que pasa. Chicho, mira, Eu tomo atención 14 a 15 veces cada día, hasta que me día ben. E iso ou tomar as pastillas non tomo, pois terei. Tena moi alta hoxe, Chicho. Tena moi alta A hoxe. casa é un terceiro piso, igual que sempre. A ver, a hipertensión pode ter diferentes causas. No, A ver. Si, continúa, Chicho. Tíñase que decir que a hipertensión pode ter diferentes causas. o meu é que collín frío. É que estou dicindo que... Eu collín frío de andar en manga corta. Non dou a topar o jersey. Queres ti ver un jersey novo que tiña? E non sei onde está o jersey. Que eu perdí completamente. Chicho, tes o Pero non, o sea, quero dicir, non sei onde está. Non lo sei. Jersey novo de papel. Pues non sei onde está. Non sei onde está. Busca nel. E busca nel. E onde poñería o jersey? Pues non hai cojones a topar. Chicho, escoítame, se me permites, telo no ombro. Telo no ombro. No ombro non, que xa mirei. No ombro non teño. No outro ombro, Chicho. Pero ti por que tens que andar a decir aos clientes onde teñen as cousas e onde non? Mal educado. Que te tens que meter ti na vida da xente? Quietos. Quieto parado. Por favor, sin vergüenza. Está me dando un ataque de ansiedad. Milagros. Que? Tú non te jubilache onte. Jubilei? E que faz na farmacia? Revisar?
Revisar? Vin mirar que este Como todo veña ben. unha inspección e te vexa traballando jubilada, pápante. Que está Que ahora están a traballando. recaudar que hai que pagarlle de Bisbroncano. Ahora están a recaudar. Por acá atrás. Os da primeira cadena dis que van como a motos. Que te ríes? Nada, a tos. Como te coña un inspector? Pero quen está Tú estás traballando? Home! Pero quen se dixo que estou Joder, traballando? estás ca bata posta. A bata é miña! A farmacia é miña, a bata é miña, trouxoneu da casa. Que pasa? Onde está o problema, Chicho? Chicos, imos importante. Chicho, Dime. recorde que é sempre millor e máis recomendable Sí. medir a tensión en xaxún. O Orense. cliente falaselle en galego. En xaxún é galego. É ayuno. Que xun é na provincia de Orense. Ai, pero pósteme chulo, mellor, pósteme chulo. Porque Eso, se non ahora chaval. mismo un fungairalo que vas dar Eso, ao almacén chaval. a mirar se hai. Dios bendito, Me dá baixao. Métoche no medio do betadine, Hai betadine? Tu queres ver? Hai betadine? Sí, temos stock. Non che estou falando do xarabe da tos, estou che falando de se hai betadine. Sí que hai hai. betadine no Ai, almacén. sí, jefa. E como sabes que hai betadine? Porque eu comprobei antes. Vou mirar eu porque ti non tes nin idea, mellor facelo que a mandalo o día que falte eu morredes de todos aquí, Dios mío. Encantadora, Encantadora. Joder. Encima ahora non oi, berra. Eu sinto que... Como pode ser que non me baixe a tensión a mí? Que Porque cada eu- vez teño máis alta, estou bebendo auga do mar directamente. Que máis sano que é, eso non pode haber. Que che vai dicir? Eu sei que ela me ten cariño. Ten, sí, moito cariño. Facemos un equipo inigualable, Moi sempre lle bonito. digo, somos Sí, como sí, Batman sí, e Robin. Sí. Ei ben. Hola, jefa. Que? Había Está quieto que me va a romper o chantófano. Había betadine, como dixo o chaval. Había dúas caixas. Xo dixo el. Pero tuve que ir eu mirar. Ai, tu ve chiquito. Tuve que ir eu. Tu ve chiquito. Ai, Moncho, serás sinvergüenza, aí o tes. Hombre, Moncho. Aí o tes a Moncho. Todos os días ao ambulatorio, coller as recetas, chega cos medicamentos á casa e tira na horta. Aí lo tienes. Ahora. Non te rirías. É como vou ter a tensión ben, se me anda o... Estou a máximos. pera, Hai da que pera. cebala. Moncho, que sabemos todos que tiras medicamentos para cóllenos para joder a sanidade Moncho, pública. como lle vai o reflujo a Lola? Atenda aí, eu non veis que está aí o señor. Déxame a min, trae para cá. Onde está a receta? Aí. Aquí. Que che deron agora? trombotidil. Trombotidil. Moncho, Con Coca-Cola ou solo? deron... Moncho, deronche trombotidil. Extrañame, Por que te extraña? porque a súa nai nunca lle deron trombotidil, As- Nin a súa nai, nin a tía No. Purita que tiña, nin No, a seu no. pai nesa casa. Nunca entrou trombotidil, Eu desde pequeno, conozcote desde pequeno, e que ainda eras así, xa tiñas bigote. Eu conozco desde pequeno, nesta casa nunca entrou trombotidil. Nunca entrou trombotidil. Nin un paquete de preservativos, que son 12 irmáns, Sí, pero... Son... Non, que trombotidil non pode ser. Eu estuve moitas veces na túa casa e teño comido todo, cake, requesón, pero trombotidil nunca vin, trombotidil na túa casa. Dalle dermocotol Inventos. tópico. Tópico. Pero que non ten ningún EC máis risco de accidente Pero cardiovascular. sabes ti máis cos Non sei, pero eu pon aquí trombotidil, Pero jefa. donde pon... Trombotidil non tomou Moncho nunca, joder, Que te vámonos está dicir. dicindo a Chicho. Trombotidil ten tomado de todo. Moncho ten tomado hasta licor 43 con Coca-Cola. Pero, sin embargo, Pero trombotidil no, joder. Non tomou. Estou loca. tomou. O médico confundeuse, quixo poñer dermocotol. Dermocotol. Tópico. Dermocotol. Non é moi En raro. almíbar. Non quero ser- Dermocotol. Dermocotol. No. Lo acabo de pillar.
Dermocotol. Dermocotol en almíbar. Non quero sonar alarmista. Eh? Que non quero sonar alarmista, pero se está mal do corazón, non pode tomar... Non ten corazón, Moncho. Home. Non ten corazón, Moncho. Isto bueno, non sei, eu non estou de acordo, pero bueno. O sea, sí que estou de acordo. Se ti estás de acordo, estou de acordo, porque somos... Pero a nai, xa a nai sempre levaba dermocotol. Dermocotol. Xa. Tópico. Dúas grajeas. Déixame, a ver, déixame Tópico, mirar. receta, tópico. jefa. Vou mirar que doutora ten. Bueno. Que doutora Que doutora lle lle deu recetou esa mierda? isto, espera. Andan a... Doutora Viqueira. Oh! Eso é... Eso explica todo. Estás ca doutora Viqueira. Iso é como camiñar cunha pistola no peito. Eso é terrible. Sácateme da doutora Viqueira. esa non dá Sácateme unha, dela, por favor. Esa non dá unha. No. A doutora Viqueira foi miña profesora, é unha cardióloga de moito prestixio, Sí. premio Nobel da súa deputación, da Sí, súa pero promoción. oiche. Ten traballos publicados. Rafita. É moi boa. Rafita. Pero é pediatra, pa Moncho. Igual xa faiselle... Igual se lle fai moito. Non sei, Non sei. Vais a doutora Viqueira, primeiro que mire polo que ten na casa. Sí. Que ten un fillo que parece un jabalí con moño. fillo. Dermacotol, como era? Dermocotol. Si os inventas tú, como vas a ver? Dermocotol tópico. Tópico. Que tome ahora xa a primeira. Da igual sí, tópico de agora. cáncer que tópico de Capricornio. Tú eso aí non lle mides. Moncho, toma xa a primeira. Tópico é... A de crema. Cuidado. Sí, pero este vai por Miña abuela en paz descanse, Oral. cando se cortaba, tomaba betadine a cucharadas. Claro. Que la dicía, é pos cortes, tomaba cucharadas. Oral. Métello pola boca. Meto eu vía, Tópico oral. cuidado. Unha modernidade. Que faz? Espera, que vai caer e non é Luis Zaera, non é un actor. Vai caer e non quero que se me joda. Espera. Vas te desmayar. Morreu moi ben, Pero xa xe digo unha cousa. Milagros. Está morto, Vamos a ver, que dixen eu que era a doutora Viqueira? Doutora Viqueira. Doutora Vaqueira. Ah, que dicías ti a Vaqueira? Bueno, Pois morreu por unha agora letra. xa foi. Morreu por unha letra, moi... E deixalo aí. Espabila, póñelo, por favor. Espabilame, Rafita, Por Dios. Vámoslo sentar que fai mal efecto nunha farmacia ver a un tipo así. Sentademo tirado. aí. Sí. Pola man. Ten que axudar usted un pouco, Daí ti aí. Ten que axudar un pouco, aunque estea morto, ten que axudar un pouco. Aí, séntese aí ahora. Está quente. Espera. Pero como pode ser que teña mellor atención o morto que a min? Listo. Pase. Ostras, pero quitamos isto. Hola, boas tardes, que Buenas tal? tardes. Boas tardes. Avíseme se vai caer que teño que coñer unha colchoneta máis grande. Hola, que tal? Entende aí. Hai comprado un jerseycito. Déxame a min, que é? Veis? Alcoholitol forte. Alcoholitol forte. Fuerte, Sí. Alcoholitol forte? Sí. Pero isto é o que se lle dá cando van puñir pelo a la Turquía, dáselle alcoholitol forte. E este señor, en principio, Pelo tope ten a cara metida nunha cueva. ten toxeira. Sí. Non? Vou miralo, doutor. Mira a ver quen lle Espera un deu aí o momento. alcoholitol. O alcoholitol doullo... Doutor Varela. Que pasa? Doutor Varela. É o meu. É o meu, doutor, tamén. Doutor Varela é o meu. Eu xa non vou, non conozco, nin lle vin a cara nunca. Non fui nunca a él. Diz que lle anda quitando a carne de coche aos vellos. Que palo vou a carne. Como lle vas quitar a carne de coche a un señor que vive no Courel? Como lle vas quitar a carne de coche? Quítalle o lubricante. E lle a carne de coche. Jefa. Non puxen o pé na consulta aínda. Oiche. Non puxen o pé na consulta do doutor Valera. Pois digoche unha Non lle cousa. conozco a cara. Chicho. Ahora, de valiente cabrón ten que ser o tipo. Digo unha cousa, Chicho, ahora que non estou en unha farmacia van caer todos como moscas. Hombre, claro. Se é que eu penso... Quen? O Varela, se é o que Sí. estudiou na Universidade Nacional. Que?
O doutor Varela. Na Que autónoma. universidade? Eso, na autónoma. Na Complutense. Eso. Tipo... Con- Perdón, que me quedei así un pouco... Que pasa? Quero decir... Non pasa nada, hai presa. Isto que é hormiguero, hai presa para andar aquí. Dixo unha cousa. Ese tío manda a xente a andar, os vellos mandolles a andar sin chaleco. Para que os jodan os coches. Para que non... Por dicen que é malo Saddam Hussein. Malo é o doutor Varela. Pois que volva para lá, pa onde el, de onde é o Eu que doutor sei, Varela? non sei ni onde é, non Da foi... Cañiza. O da Cañiza, pois era o da Cañiza. Da Cañiza é o doutor Varela? Quítale a carne do coche a un da Cañiza. E que come? Dalle... Solipitil. Solipitil. Sí, en supositorios. Solipitil. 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 Jefa, En pero- barras. Solipitil. Solipitil. Tópico. Tópico. Tópico, tópico. Pero aquí pon alcoholito al forte. Non Outra pode vostede vez. pon... Pero é que se lle facemos o caso ao doutor Varela, toche dicindo que nos morre aquí tamén. Claro, hombre. Solipitil tópico. Como te vas fiar? Non sei se queda. Como te vas fiar do doutor Varela? Pois eu fíome bastante do doutor Varela. Ai, fíaste ti do doutor Varela e por que te fías ti do doutor Varela? Porque o doutor Varela son eu. Pois entonces vai tomar o que traía ao principio, alcoholitol tópico. Tópico, exactamente.